dicindo que non, señora. É que vamos a ver, é que se non ten nin idea do que ten que facer, estése quieta, vale? Mire, que me deixe en paz, señora, de verdad. É que fai falta ser pesada, Vamos a ver, isto é un organismo público, non estamos para cousas privadas. Mira, señora, que vai á merda. Sí, á merda. Efectivamente, á merda. Moi ben. Pois só falaremos na casa. Vale, chao, mamá. Moi buenos días, conselleira. Bos días, que tal? Aquí está Protección Civil, cuerpo de élite máis grande que hai en Europa. Que cuerpo de élite capaz de meter 3 coches donde aparentemente collían 2? A Protección Civil. Moi ben. Solo Protección Civil. Séntense, por favor. Sí, señor. Ben, quero dicirvos que a misión de hoxe é unha misión moi complicada, vale? Por favor, señora conselleira. Ningunha misión pode acobardar a Protección Civil. Xa, pero que esta é unha misión moi perigosa. Pero fálanos a nós de Perigo. Perigo é o noso segundo apellido, verdad, Lucas? López Perigo. López Perigo. Por favor, señora, aquí onde o ve Paco era o encargado de que non entraran os fans no camerino dos Tonechos. Sí, señor, sí, señor, sí, señor. Porque había moita xente que entraba no camerino dos Tonechos. Querían entrar nos camerinos dos Tonechos como locas. Locas? Elas para facer o amor co alto, eles para ir de marcha co cativo. Eu que sei, digo isto, quer dicir, eu non estaba ali, eu que sei. Vamos a ver, atención, porque a misión de hoxe poderíase dicir que é a misión máis perigosa do mundo. Lucas. Luca non existe. Lucas existe, Paco. Lucas. Temos esta conversa todos os días. Esta é a misión máis peligrosa do mundo, sabes cal é, non? Cal? O máis peligroso que hai. Que é o máis sabes que? Que é o máis perigoso? Seguramente vai haber que dicirlle a Eva Iglesias que non se lle está notando o gimnasio. E non lle vai parecer ben, xa verás. Sabes por qué? Porque a verdade é o que máis doe. A verdade é o que máis doe. Non sei de que estades falando, porque eu a Eva Iglesias vexo a mellor que nunca, Ah, realmente. sí? A Eva Iglesias ve a mellor que nunca? Eu vexo O outro día iba eu con ela pola calle e berroulle unha señora a ela. Iba por detrás, berroulle a señora Eva. Pilipampín! Tamén é verdad que ahora Eva Iglesias, o meu, creo que está preñada, Non oín, eu non me meto Non que sei. eu non... Vamos a ver, Eu non ensayo do meu camerino. Vostedes teñen que cumprir Sí. unha misión da OTAN, vale? Sí, sí. Vostedes van a ir a falar con Vladimir Putin Conozco. para facer que non haxa guerra en Ucrania. Onde? Antes de ir falar con Putin, prefiero ir a un concierto acústico dos Gemeliers. Pues acústico no. Conselleira, que digo, a ver, que estamos aquí pensando que mellor esta non é unha misión para a Protección Civil. Claro. Igual terían que ir os corpos especiais. Porque ten que ir Kiko Rivera e Víctor Fábregas. Que di? De que fala? Corpos máis especiales que os de Kiko Rivera e Víctor Fábregas eu non os conozco. Falete, pero xa estou pensando noutra cousa. E como imos convencer a Putin? Ah, amiga, vai nos dar cartos, perfecto. Sí. Incluso a Putin seguro que lle gusta recibir cartos. Sí. Sabes a quen non lle gusta recibir cartos, dis? A que? A Roberto Vilar. No. Creo que a él o que non lle gusta é dalos. Pero recibilos... Oye, van nos dar cartos para darlle a Putin, non? Non hai cartos. Vostedes o que teñen que facer é ir a onda Putin Conozco. e convencelo de que non haxa guerra polas boas.
a falar. Vale, pero, por exemplo, por poñernos nun suposto así hipopélgicamente, como chegamos ali e Putin, o mellor, digo, non sei, o mellor nos manda a merda. Pode ser, non sei, un suposto, pregunto. A ver, o último que foi falar con el foi Paco Lodeiro e veu blanco. Blanco. Non lle cortaron a cabeza porque non encontraron o pescozo, senón... A ver, non meter mierda. Eu estou falando por falar, eu Paco Lodeiro non vi na miña vida. Xa, eu digo estas cousas, eu doulle pa diante, listo. Nós falamos coa OTAN e eles teñen todo completamente pensado. Se pensáramos da OTAN, pensamos... Si no caso de que Putin non entre en razón, Sí, por un caso. vostedes o que teñen que ofrecerlle sería un sacrificio. Mátanse a un de vostedes Sí. pola paz en Occidente. Está super ben pensado por parte da OTAN, eso, O sea, que nos matemos un de nós, non? Mátase un de vos por Occidente. Tú como ves, José Luis? Que me vai tocar a... Lucas! Non sei, Lucas. Me vai tocar a mí, non? É que, non sei... Soldados. ¡Soldados! ¿Están dispostos a dar a súa vida polo seu país? En principio, no. En principio... Total, que vou ser eu, non? Sí, vaiche tocar. En principio, sí. Todo apunta. Pois arrancando, por favor, que a guerra é inminente. Acábame de sentar ahora mismo. ¡Arrancando! Pobriños, y sin cobrar un peso. Voluntarios, creo que se chama o algo así. Pois, Lucas, Sí, parece bastante simpático o paisano, non? Como simpático se está a piques de decapilar a un tipo. De capilar. O sea, vai no decapitar, ao mesmo tempo cortar o pelo. Vale. Últimas palabras, bastardo. Eu creo que estás perdendo a cabeza, en serio, para mí que estás perdendo a cabeza. Creo que ese es ti, Silencio, sucios bastardos. Que vos trouxen polo Kremlin? Bueno, viñamos, principalmente él. No, como? Bueno, a ver, viñamos os dous, pero cargándolle máis a él. Viñamos os dous, eso, moito máis él, para falar con Vladimir Putin. Meu pai non está. Seu pai? Seu pai. É vostede un fillo de Putin. Claro. Non mo cabree, por Dios. Non lle chames fillo de puta, non mo cabree. Xa non se cabrea unha persoa cunha espada na má. Perdón, En esas condicións. ten que perdonar. O sea que é vostede o fillo de Putin. Sí, son o fillo de Putin. Que pasa? Nada, non, que nós queríamos falar co seu pai. Que xa che dixo que non está. É Putin. Putin ahora mismo pode estar perfectamente matando un oso cas mans. Sí ou non? A que pode estar ahora mismo seu pai matando un oso cas mans? Meu pai está en Pilates. Está en Pilates. Está dicindo que está en Pilates. Vladimir Putin, exagente da KGB, adestrado en 1000 formas de matar, fai pilates. Sí! Pero séntase parte atrás na clase e non se move ni nada, non fai nada. Ele está na clase sentado, Atrás. quieto. Quieto. Considérase Pilates. Convalida. É Pilates. Todo que seña quieto, sin facer nada, eso é Pilates. Oye, podemos falar do meu? Podemos falar do meu antes que a cousa se poña peor? Pero, perdón, pregunto, a ti por que te van decapilar? Pois eu nada, eu viña traer unha pizza, este home envenenouse, e agora quero me cortar a cabeza,
E o peor é que eu viña con presa e deixen a moto encendida fora. Ostras, pois encima de cortar a cabeza igual se chafoja a moto de pobre Afógase. encende. Cuidado, Depois ten que andar a pujar por aí. Ostras, no. Xa veremos. Non fagas como quen que non sabes por que estás aquí, Non me digas que me canto máis ainda, Que pasa? Tardou 2 horas en chegar. Pío, este que está aquí, ben, e por seus santos huevazos queríame cobrar a mí, o fillo de Putin máis grande que hai. Home, por favor. A ver, cobrar teño que cobrar. A ver, eu teño que reparto a pizza, cobro, e que se non... É que se non botame fora, iso é peor, é mellor que me mates xa. O sea, para botarme fora é mellor que me mates. Paco, eu vi unha película. Vi unha película... Perdone que está ahora Luca que as súas mierdas é outra cosa. Espera un pouco. Non, que eu vi Tú viches unha película? Eu vi unha película que era un repartidor que Sí. traía unha pizza e a dona da casa non tiña cartos, pero apañaban. Permitílle pisa ao final. E outro tamén. Xa. Normal. Ves? Ata no cine, home, nas películas tamén. Pero señor fillo de... Señor fillo de Putin. Que o mellor que o arranxo que facían na película a vostede non lle gusta. Ou si, non... É que nos gustos da xente non te podes meter. E outro día vi unha persona que aparentaba completamente normal, pois estaba escoitando a Maná. Como? Unha persona normal de todo. A ver, vasme decapitar ou non? A ver, que pasa? Porque, a ver, que vasme decapitar porque se non, coño, deixo de pagar autónomos porque estou metendo en gastos e para se vas a decapitar, hostia, aforro un mes de... É que... Vai-me dicir ti amigo que tengo que fazer, Son un fillo de Putin, e fago o que quero. Bueno, pues... No, vai, se pasa o que queres, pues, a ver, pues fai, pues decapitasme ou non? Pois ahora non quero. Entendes? Ahora non quero. Basta que me dejas ti para que non quero, porque eu fago o que quero, non que me mandan. Así que, veña, arranca. Pues nada, sigue aí. No. Sigue aí pagando autónomos. Morres igual, pero peor ainda, máis lento ainda. Luca, ti estás pensando o mesmo que estou pensando eu. Si, que o da música ten que estar moi mal para que Toñito de Poi se metese a repartidor. Tamén tiña que estar moi mal a música cando Toñito de Poite meteu a músico, pero que se vai dicir. Jefe, a ver, nós realmente aquí viñemos a polo tema da guerra de Ucrania. Ese tema está máis complicado que o día da nai. Encantora. Entón non hai ninguna cousa que nos podamos facer para que non haxa guerra. Encantora non creo. E respecto a iso, xa te digo que non. Luca, non queda outra. Que? Como nos dixe a conselleira, temos que sacrificar a nosa vida. Vamos sacrificar un de nós, a nosa vida, para que non haxa guerra. Home, a Sí. verdade é que se o mata un de vos, Sí, a mellor pásense máis ganas de facer a guerra. pois nada, un de nós, calquera, ti, Luca, perfecto, aí. Adentro. No, eu... Non é nada. Non é nada, Luca. Eu puñía a cabeza de mil amores, pero é que eu non me podo agachar. Eu non podo facer isto. Non podo. Non ve que non me podo agachar. Veña, vamos, Luca. Rapaz, pon aí o pescozo, vai ser rápido. Paco, Que? bueno, non quero morir. Ten medo? Veña, últimas palabras. Que? Vale, vou falar. Podo falar, señor fillo de Putin? Eu, Luca, protector civil, de protección civil, claro, quero dicir... Pero como berra nesta casa, mi madre, querido? ¿Qué pasa? Es de protección civil? Sí, claro. Como de protección civil. Jefe, con esta roupa, ou de protección civil ou representantes de desbrozadoras. Unha de dúas. Non sei se matalo porque... Protección Civil é un corpo de voluntarios e seguro que se vota a min a ONU. Pois tenos que matar porque dixo a ONU que había que matar a un. E dixo a ONU que o fixera usted e listo. Amiga ONU, non me di que teño que facer.
Que dixeron eses túceros? Pois os da ONU dixeron que nos tiñamos que sacrificar un de nós para que non houbese guerra. Este señor bebe como pouco. Vamos a ver, tampouco é iso, non é que che vai a matar, entendes? Pero, a ver, botanse a mí, pero non ten nada que ver. Pero mate a él, que manda a OTAN matalo a él. ¡Atan! A OTAN está dicindo que o mate. ¡Atan! A mí non me manda! Son o fillo de Putin! Fago o que quero! Lucas, ven. Estás dándote conta do que está pasando, non? Este señor estaba liado con Toñito de Pollo. Que no, Xa sabía eu que estaba... No. No. O tipo, se lle mandas facer unha cousa, na fai. Fai toda a contraria. Entendes? Déxame probar a mí, teño un plan. El non fai o que lle mandan. Mira, Vai a outra cousa. fai ao revés, mira. Vou che enseñar. Fillo de Putin, pode pegar unha hostia aquí a meu compañeiro? Oh! Que? Que levar outro tío man? Bueno, non era moi bo o plan. No, bueno, é que a primeira versión do plan sempre ten algunha fisura. Vamos a ver. É que eu creo que hai guerra se o pai non quere guerra. El di que quere guerra, pero non quere guerra. Pa que ti queiras guerra e faga a guerra a ti. Pero, cala, estás-me dicindo que meu pai enganoume para que eu faga guerra. Claro, porque el non quere, pero quere que queiras ti. Pero tú, se non queres, xa parece que quere el. Pero ao non querer tú, despois queres, porque non queres que queiras. Pero se queres que queiras tú, porque el quere que queira Claro el. que cabronazo. Quere que porque queira- eu non a quería, pero el quería. No, pero el entón que- dixo que non a quería para que quixera eu, pero quería el él. quere que queiras tú, porque Claro, non queira pero claro, querer non ti. a quería, pero... Claro que non a quería. A ver, a media. Claro. Mariei, mi puto. Perdón, Digo primeiro. perdón. Entón, quen quere a guerra? Eu que quero un ibuprofeno, por favor. Pois agora non hai guerra. Non a quero, non a quero. Pois No. salme a min dos collóns que non hai guerra, pois isto. Pois, unha vez máis, tremendo traballo de protección civil. Eu pensei que non íbamos conseguir. Pensei que iba a ser máis difícil isto que poñerlle a dosis de refuerzo a Miguel Bosé. Se cho digo ahora mismo. Se cho digo ahora mismo. Como suerte. Bueno. Ala, Entón conseguímolo e non vai a haber guerra, non, señor fillo de Putin? vou baixar aquí, non lle importa. Non vai haber guerra en Ucraína. Agora sí, tamén vos digo unha cousa. Que? Quere que lla Vamos, corte, quere que lla corte. Que pasou? Arda iso. Digo que non vai haber guerra en Ucraína. O que pasa é que aínda teño ganas de cortarle a cabeza a alguén. Xa. Vos non saberedes de alguén que o mereza, Conozco un par deles. É unha raza moi peligrosa. Sí. Esos son os que me gustan a mí. Fanse chamar jurado profesional. ¡No!